O presidente da Xunta estivo nas instalacións de la región e Telemiño para realizar unha entrevista sobre diversos asuntos de actualidade como as próximas eleccións municipais. Temos un montón de concellos donde nos quedamos a moi pocos votos da maioria absoluta e donde ao final non ativemos e alcalde e unha lista que o mellor tivo un 30% menos de votos que nós. Por tanto, se Creo que é importante decir que imos millorar, estou seguro, en, non, non creo sinceramente, pode pasar en algún agardo que non, eh? que as alcaldías que temos ahora, somos o, o partido que máis alcaldías ten en Galicia, creo que hai razóns para pensar que podemos conservar todas e conseguir unhas cantas máis. E, dende logo, millorar resultados prácticamente en todas partes. Saberemos despois as alcaldías, aí entra a segunda parte, con madería absoluta, xa sabemos que non vai haber problema, por eso intentamos eh, conseguir ese objetivo. E se non, eh, eu reivindico ese plantexamento, ahora me fai moita gracia, ¿no? porque o propuso Alberto Núñez Feijó a nivel nacional, e algún asente decía que como plantexa eso, é o que levaba plantexando en Galicia, e creo que todos os que estamos aquí o sabemos, eh, dende que é presidente de Asunta, nos, dende que foi presidente de Asunta nos últimos 14 anos, e creo que é bastante lógico. Eh, a xente cando vota nas eleccións municipais vota un cabeza de lista, alcalde ou alcaldesa, e di que ese quere que sexa o seu cabeza de lista. E claro, pensar que se queda moi pocos votos na medida absoluta e que non o eh, é, isto no resto dos países do entorno non pasa. Poden ver a entrevista completa o domingo ás 9 da noite en Telemiño e no xornal dese mesmo día.